E con este tempo o agro sofre. A chuvia e o vento estragaron invernadoiros e anegaron campos de cultivo. É o caso da plantación de grelos que quedaron afogados en plena temporada de cocidos. O temporal colleu as vides en parada vexetativa e pouca actividade nos invernadoiros, pero afectou de cheo as plantacións de grelos, afeitas ás inclemencias do inverno, pero non a tanta auga xunta. O grelo en si o que agradece moito é este frío, pero con días de despor de sol, non? Que non sea pois por días de choiva e sobre todo choiva que non pare. O peor non é tanto o grelo que xa está para coller, como o que tiñan previsto apañar nas datas fortes do entroido. Agora mesmo os que serían de cara a mediados de febreiro ou finais, cando coincida un pouco a época forte de consumo, pois estes son os que realmente se están vendo afectados, porque a planta estáse deteriorando por abaixo con tanta humidade e isto pois fai imposible que crezcan e que crezcan sans. A borrasca caeu literal e simbólicamente como un xerro de auga fría sobre os produtores, que ata o momento levaban unha campaña moi boa. Xerminara ben, despois viñeronlle épocas de frío, con xeadas que lle sentan xenial, e despois, pois a planta estaba bonita. Agora o problema é o que falamos, que tantos días de choiva, pois o único que fai é amarelealo. Aínda cedo para calcular perdas, sobre todo porque quedan aínda moitos días de chuvia por diante. O que se sospeitan é que haberá que buscar alternativa aos grelos para os cocidos no entroido. Pero será difícil, á vista destes repolos, afogados tamén por tanta auga.